O Centro Cultural Lustre Rivas de Ribeira acolle unha nova exposición que pon en valor o vínculo entre os seres humanos e os animais. Baixo o título Vestis, a artista ribeirense Pilar Ajeitos presenta unha serie de 35 acuarelas onde retrata diferentes especies. A creadora, coñecida pola súa experimentación con distintas técnicas e soportes, centra nesta mostra a súa investigación gráfica sobre a relación entre os seres humanos e animais. En palabras de Ana Barreiro, concelleira de Cultura, esta actividade forma parte da programación cultural destas festas e destaca o talento local de Pilar Ajeitos. Pilar retrata aquí o mellor amigo do home, non? Facendo unha simbiose moi singular entre o que é o ser humano e o mundo animal. A artista evita representar aos animais como parte de escenas de caza ou como obxetos de natureza morta. Pola contra, na súa obra, Ajeitos amosa a esencia e vivenza dos animais, creando efectos vibrantes e translúcidos a través da acuarela, resaltando pequenos detalles como o movimento do pelo dos cans ou a plumaxe dos loros. Ela ten, como digo, variedades de soportes, técnicas e linguaxes expresivas, e cabe decir que a investigación gráfica en torno ás figuras humanas e a animais é o eixo da súa obra, non? Algo que podemos comprobar hoxe aquí con estas 35 acuarelas realizadas ao longo de 18 meses, onde o protagonista principal son os animais. Podemos ver cans, podemos ver londras, podemos ver osos, podemos ver lebres, entre outras moitas especies. A mostra tamén reflicte un profundo interese de Pilar Ajeitos pola conexión emocional entre as persoas e os animais, destacando que o concepto de best friend fusionase cun xogo de palabras coa besta en galego, establecendo un diálogo entre o humano e o animal. A comisaria da exposición, Maruxa Martínez, explicou que a mostra cuestiona os límites do doméstico e do salvaxe, creando unha reflexión sobre a relación entre os dous mundos. Está moi meditado, todas as pezas, o sea, hai como unha liña narrativa, un discurso, todas as pezas teñen unha relación ca seguinte. Entonces, eu, si non é hoxe, porque o día da inauguración igual non é o día máis adecuado, pero como vai estar ata o 31 de xaneiro, podedes vela con calma algún día, paradevos, intentade dedicarlle a cada peza o tempo, a distancia que necesitedes para conectar, porque a verdade é que teñen moito máis contido do que parece. A propia artista revelou que se inspirou, entre outras cousas, nun cadro de Alberto Durero, un pintor do século XV no que aparece unha lebre sobre un fondo branco. E ademais, os seus propios animais, como o seu can e os seus gatos, foron fundamentais no proceso creativo. Os animais representados non son unha escolleita por especies ou por áreas ou por importancia. Simplemente deixeime abraiar por determinadas imaxes e tratei de interpretalas con acuarela. En algúns casos, como as pezas que aparecen no fondo da sala, desaparece o fondo branco e os animais aparecen acompañados por humanos. Iso é Besties, título que tan acertadamente lle puxo Maruxa a exposición facendo ese xogo de palabras que vos comentou entre bestas e mellores amigos. As persoas interesadas en visitar a exposición Vestis poden facelo de luns a venres de 10 a 2 da tarde e de 6 a 9 da noite, e tamén os sábados de 10 a 2 da tarde. A entrada está aberta ata o 31 de xaneiro.